O tren da liña entre A Coruña e Vigo poderá parar en Valga. O ministro de Transportes, Óscar Puente, confirmou que o Concello contará cun apeadoiro na parroquia de Campaña. Trátase dunha aposta decidida, e neste sentido agradeceme a min, eu teño que agradecerlle ao ministro Óscar Puente, porque efectivamente cando se planteou esa necesidade, pois efectivamente se estuvo traballando en varias posibilidades, pero dende o primeiro momento entendeu-no claramente. Blanco subliñou hoxe dende Valga o compromiso do Adif, que xa sacou a licitación a redacción do proxecto para construir esta parada no Concello, unha actuación que dá resposta a unha demanda histórica. Unha bella reivindicación dende fai moitísimos anos que levamos tanto os estudiantes que se desplazan á Universidade a Santiago, os nosos veciños que van ao Hospital a Santiago, para os Salnés, para Vigo, para calquer punto, pois non tiñan a posibilidade os veciños do noso concello para poder desplazarse. Isto agora vai ser unha realidade. O proxecto que saiu a licitación conta cun orzamento de 213.000 euros e o prazo para presentar ofertas estará aberto ata o 28 de abril. Dende a delegación do Goberno sinalan que é un paso máis na aposta do Executivo por facer de Valga un polo empresarial de referencia, xa que están instaladas no municipio empresas tan relevantes como Urovesa ou Extrugasa. Precisamente está previsto que o novo apeadoiro se sitúe preto desta zona industrial. Dentro das necesidades non é só o que Valga teña tamén, que tamén nome propio dentro do que é Madrid, por este ecosistema industrial que está xerando, un ecosistema que además está medrando, senón tamén polo feito de que efectivamente, eu creo que forma parte tamén do ADN deste goberno de Pedro Sánchez, ou atender a aquelas poblacións pequenas, a aquelas poblacións rurales que efectivamente fixen población. Neste argumento coincidiu o alcalde de Valga, Abello Maneiro, insistiu na aposta que dende o goberno local se fai polo tren para dar servizo á súa veciñanza. Nos creemos no progreso, creemos no tren de cercanías, creemos en eso. Outros apostaron pois por vías verdes, que teñan servicios de tren un futuro de cercanías e fixar población. Aquí estamos pola autopista a 20 minutos de Santiago de Compostela, de Vila García de Arousa tamén. Entonces, polo tanto, pode haber moita xente vivindo aquí, que se vive mellor, seguro que na ciudad, e que poden ter tamén ese tipo de servicios. A infraestrutura será deseñada baixo criterios de sustentabilidade, contando con materiais de proximidade e estudando a incorporación de fontes de enerxía renovable. Unha vez adxudicado, o contrato terá unha duración de 39 meses.